deciros que mañán empeza todo. Cando visito moitas empresas por Galicia e vexo que moita xente nova, pois que foi egresada hai 2 ou 3 anos e outros que leva máis tempo. Me din, presidente, eu estudiei na Escola de Enxeñería Industrial de Vigo e me foi ben e o que aprendín, como decía Pachi Reigoso, que, por certo, quero agradecerlle efectivamente nun dos seus últimos actos todo o traballo que fixo coa Xunta de Galicia por prestixiar as nosas universidades e porque estedes aquí, decía que moitos alumnos din que todo o que aprenderon, despois nesa vida real, nese traballo que tanto medo dá ao principio e despois simplemente respeto, cando te das conta de que o que estudiaches, a túa formación está valendo para ir solventando problemas e para ir avanzando, mo din con moito orgullo. E tamén moitos empresarios, grandes e pequenos, que o que nos din é que cantos máis enxeñeiros e enxeñeiras poidan dispor, canto máis podan contratar, millor. Din, presidente, necesitamos enxeñeiros e enxeñeiras. Esa Galicia que mantén un nivel de emprego industrial, un nivel de emprego tecnológico, un nivel de perspectivas enorme. Todas esas empresas que están en Galicia, moi importantes, crecendo, medrando, nun mundo tan competitivo que podían estar en outros lugares e queren seguir aquí. E aquí, en Vigo, temos magníficos exemplos, ampliándose. Esas empresas que están viñendo, esas noticias que estamos recibindo últimamente de empresas que se instalan por primeira vez en Europa e que queren poñerse aquí para medrar desde aquí, veñen por moitas razóns. Pero unha das fundamentais é porque saben que aquí teñen o que máis necesitan, que é xente formada para traballar e para facelas medrar. Toda esa confianza, todo ese traballo, toda esa potencia sale de aquí, do que está aquí diante. E, polo tanto, ese é o noso futuro. Ese é o que nos vai facer seguir medrando, aproveitando oportunidades e conseguindo que moitísimas cousas que antes eran impensables agora son perfectamente posibles aquí en Galicia. Por lo tanto, moitísimas gracias de verdade por este esforzo, moitísima sorte. Esa Galicia calidade que queremos facer entre todos está basicamente aquí. Está nas vosas mans e eu quero agradecelo en nome de toda Galicia. Non quero dar ningún consello tampouco, se me permitides nada máis, é que aproveitedes esta noite empeza todo e a partir de agora o resto dos días da vosa vida que seguro que será de moitísimo éxito. Moitísimas gracias, a traballar, enhoraboa, gracias. Y seguimos en el desarrollo del urbanismo en Vigo. Vamos a aprobar esta misma semana el proyecto de urbanización de San Andrés de Comesaña. 4 parcelas con una superficie total de 29.000 metros cuadrados, allí entre la avenida de Ricardo Mella y el camino del Caramuxo. Van a ser para uso industrial y para uso comercial. La actuación va a permitir ampliar el viario, va a incluir una rotonda para regular el tráfico y va a haber una cesión para espacio público de 5.000 metros cuadrados y además un aparcamiento con 73 plazas. Se plantarán un número de árboles y, por tanto, una zona nueva de uso industrial comercial con disponibilidad de espacio público y con color verde a través de plantación de árboles. Un conductor resultó herido en la noche del domingo tras impactar un ave contra el parabrisas de su vehículo cuando circulaba por la VG 20 en Vigo. El accidente ocurrió sobre las 9:30 de la noche, en dirección a la AP9. La fuerza del golpe hizo añicos el cristal delantero y varios fragmentos se incrustaron en los brazos del conductor. Minutos antes, otros usuarios de la vía habían alertado al 112 de la presencia de un ave en la carretera. Los servicios de emergencia acudieron al lugar para atender al herido y garantizar la seguridad del tráfico. La policía local de Vigo detuvo a un hombre de 41 años por un presunto delito de robo en grado de tentativa en la calle Severino Cobas. Los hechos ocurrieron en la madrugada del 6 de junio, tras varios avisos al 092 alertando de que el individuo estaba intentando acceder a una vivienda por una ventana. Aunque fue identificado y advertido en 2 ocasiones para que abandonase el lugar, regresó minutos después y llegó a fracturar el cristal de una ventana. Cuando los agentes intervinieron nuevamente, el hombre se abalanzó sobre ellos, siendo finalmente detenido. La rápida actuación policial evitó que lograse entrar en el inmueble. La policía local de Vigo detuvo a un joven de 19 años en el Casco Bello durante un dispositivo de vigilancia en zonas de ocio nocturno.
Los agentes actuaron tras recibir avisos por consumo de alcohol en la vía pública y molestias por ruido. Mientras la mayoría de los presentes regresó al interior de los locales, uno de los clientes se negó a obedecer las indicaciones policiales. Cuando iba a ser identificado para una denuncia administrativa, intentó huir y protagonizó un forcejeo con los agentes, mostrando una fuerte resistencia. Finalmente fue detenido como presunto autor de un delito de desobediencia y resistencia grave a la autoridad. Máis de 500.000 persoas van visitar o parque este ano, as illas. Por lo tanto, hai que permitirlles que as coñezan, que as disfruten, pero sobre todo que as respeten e as conserven. Por lo tanto, isto require un traballo de control, un traballo de información, un traballo de conservación que hai que facer pois para que sigan tendo ese valor e que moitísima xente máis, seguro, que querería visitalas, que o poida facer nun futuro de xeito ordenado, garantindo que todo funciona axeitadamente. Cada vez, además, teñen máis, nos contaban tamén, máis conexión, pois, por exemplo, con peregrinos que veñen facendo o Camiño de Santiago, moi de lonxe, xente de Estados Unidos, nos contaba tamén que ven a visita as illas como unha parte unha etapa máis do seu peregrinar ata Santiago. Creo que iso interesa moitísimo tamén difundilo, ese tipo de visitantes. Tamén hai que polos en valor e é unha nova orientación do que pode ser o parque. En definitiva, hai moitísimo traballo feito, moitísimo traballo por facer. Isto é unha dos emblemas de Galicia calidade, polo que nos identifican en moitísimos sitios e por iso temos que seguir mimando. E eu agradezo moitísimo a implicación de todo o mundo, da Administración Municipal, dos concellos que están directamente implicados, afectados, por suposto do Goberno Central, que tamén sigue sendo unha parte moi importante, xa digo, de toda a plantilla do parque, da Diputación e de todos os que traballan coa Consellería de Medio Ambiente a cabeza para que todo isto, insisto, se manteña e mellore para disfrute de todos. Como decía Pepín, remato xa, o parque é de todos, por lo tanto, todos temos que aportar e estamos interesados en que vaya o mellor posible. E agora, o inicio da época estival de maior afluencia, de maior tensión, polo tanto, polo número de persoas que o vai visitar e cando temos que esmerarnos especialmente e que as cousas funcionen ben. Efectivamente, este é un proxecto de interese autonómico, que, por suposto, terá un impacto enorme, por descontado, aquí no Concello no que estamos. En Mos, a alcaldesa fixo moitísimo para que isto fora unha realidade. Por suposto, en Vigo e toda a súa área de influencia, pero tamén en Galicia. Isto ten unha potencia e as cousas que están proxectadas aquí, se están construindo xa na maioría, teñen un impacto moi positivo en Galicia. Por eso, dende o asunto vimos claro dende o principio e despois dun proceso tamén que foi complexo e riguroso, hai aproximadamente un ano, foi declarado proxecto de interese autonómico, é dicir, interesa a toda Galicia e a Xunta de Galicia vaino, xa está facendo, a acompañar. E a presencia aquí hoxe, por suposto, do reitor da Universidade de Vigo e do responsable de Educación, pois o que falle poñer de manifesto tamén unha das partes importantes, vai haber máis, pero unha das partes máis importantes deste proxecto, que ten todo o que ten que ver coa educación, cos grados que aquí se van a impartir, ese acordo, ademais, áxilo que se chegou e efectivo no seu momento, para que os estudios que aquí se fagan, os centros de educación, na parte universitaria estén adscritos á Universidade de Vigo e despois tamén eses estudios emerxentes de formación profesional, esa revolución silenciosa que temos da formación profesional galega, tamén chegue eses novos nichos que teñen que ver co deporte, que teñen moitísima demanda, e que aquí poden ter tamén un centro de impartición e de futuro profesional para moita xente xoven. Conocemos por la prensa que hay una empresa, Wizz Air, que quiere hacer el vuelo Vigo-Londres, Londres-Vigo. Seguramente hay otros muchos, hubiera un concurso público que lo quieren hacer,
Pero de nuevo nos encontramos con el mismo obstáculo de siempre. Los vuelos desde Vigo tienen que ser financiados a las compañías aéreas, si no, no vuelan. Lo de la publicidad en destino es un disparate absoluto porque la Xunta y la Diputación saben que las empresas no vuelan, las compañías aéreas no vuelan a aeropuertos si no se les paga. Y por tanto, la publicidad en destino no vale para nada. Vamos a hacer publicidad en Londres, de vente a Vigo, y cuando la gente quiera venir a Vigo no hay avión. Y ya, como dije 1000 veces, nadando no creo que venga. Luego hay que pagar. ¿Y qué sucede? Que la Diputación y la Xunta, que conocieron por un medio de comunicación de Vigo que hay una empresa, Wizz Air, que tiene reservados slots para el Vigo-Londres, la Diputación y la Xunta dijeron de nuevo que no pagan vuelos en Vigo. De nuevo. Y por tanto, están diciendo que no. Están diciendo a esa empresa o a cualquier otra que lo quiera hacer que no. La Diputación dijo abiertamente que no y la Xunta de Galicia dijo que no, pero además dice que dedican 13 millones a potenciar vuelos en Galicia. En Vigo no, en Vigo ni un céntimo. Esos 13 millones los dedicarán a Santiago, que es lo que venimos diciendo, que la Xunta de Galicia está pagando vuelos a Santiago, a Vigo ni uno. Ni uno, ni una sola compañía aérea que vuele a Vigo, empresas low cost que reclaman el pago de una cantidad, la Xunta les paga nada. Por eso le exigimos a la Xunta y a la Diputación que paguen la tercera parte cada uno de lo que cuesten los vuelos al aeropuerto de Vigo. Que ese vuelo cueste, no lo sé, aventuro una cifra, 600.000 euros, pues tendremos que pagar 200.000 al Ayuntamiento, 200.000 a Xunta y 200.000 a Diputación. Pero salen diciendo que no. Y la Diputación, además, con un inmenso descaro. Porque la Diputación recibe del Estado, por la población de Vigo y la economía de Vigo, 85 millones de euros. 85 millones de euros al año. Y nos dan 5. Por cierto, dan 5 y de esos 5 nos deben, y de lo que tendrían que haber subido, nos deben en este momento 10,5 millones de euros. Lo que tenían que haber subido, lo que nos dejaron de pagar, de los 5 que están pagando, pues llevan tanto y tanto tiempo sin pagar. Y de la grada de gol nos deben dinero. Y por tanto, Vigo le aporta 85 millones de euros y la Diputación de Galicia tacañeando para no pagar vuelos a Vigo. Y la Xunta de Galicia, pues lo mismo, 13 millones de euros que pagan en Santiago, porque en Vigo no. En Vigo no. Y por tanto, nosotros querríamos que hubiera vuelos que los cofinanciemos, pero la Xunta y la Diputación, de nuevo, dicen que Vigo de ningún modo. No día de hoxe, o Bloque Nacionalista Galego vamos solicitarlle formalmente ao alcalde que convoque o debate sobre o estado da cidade, na certeza de que Vigo necesita moita máis democracia, máis transparencia e máis contraste de ideas. O debate sobre o estado da cidade non é un favor que o alcalde lle poida facer ou non á oposición. É unha obriga democrática e unha oportunidade para fortalecermos a calidade da vida pública. Un espazo para que a cidade se mire ao espello para avaliarmos o que funciona, o que non e o que compre corrixir. Por iso, resulta incomprensible que Abel Caballero continúe evitando un debate en profundidade sobre a situación real da nosa cidade. Non abonda coa propaganda, cos anuncios ou cos monólogos. Democracia é moito máis que votar cada 4 anos. Democracia exixe diálogo, rendición de contas e vontade de responder ás preguntas que a cidadanía ten sobre os problemas que chega a padecer a nosa cidade. Desde o BNG tendemos a man para que este debate se celebre e se faga con todas as garantías nun formato aberto, plural e, sobre todo, útil para a veciñanza. Por iso, propoñemos que o debate sobre o estado da cidade se celebre un sábado deste mes, en horario de mañá, no Auditorio Municipal para facilitarmos a participación da propia veciñanza como se fai coas sesións constitutivas de cada nova corporación. Un debate con tempos equitativos, pero tamén con 2 quendas de intervención que permitan réplicas de todos os grupos. Queremos un debate de verdade, non apenas unha sucesión de monólogos. Queremos que haxa contraste e diálogo para que as viguesas e os vigueses poidan coñecer de verdade as diferentes maneiras de comprender Vigo e de darmos resposta ás necesidades da veciñanza.
Queremos falar do Vigo real, do que realmente lle preocupa ás viguesas e os vigueses, do pésimo transporte público, do gravísimo problema do acceso social á vivenda, do colapso dos servizos sociais, da insuficiencia de efectivos no servizo de bombeiros, da ausencia de políticas de emprego e frente á crise produtiva que sigue a avanzar, do desmantelamento das políticas para a mocidade, da desertización cultural que seguimos a padecer, do permanente arboricidio, do estado lamentável das instalacións deportivas, da falla de participación cidadá ou do inaceptável e continuado abandono que padecen o conxunto dos barrios e parroquias de Vigo. Das oportunidades que estamos a perder pola falla de planificación e de ambición, pola falla dun goberno que de verdade goberne. A cidade merece algo máis que un relato oficial sen réplica. Merece un debate serio sobre o seu presente e, sobre todo, sobre o seu futuro. O alcalde ten que abandonar a súa reclusión cobarde, encastelado en declaracións enlatadas, sen posibilidade de preguntas dos xornalistas ou en actos de pura propaganda. A democracia municipal non pode reducirse a un monólogo. As principais cidades galegas veñen celebrando con absoluta normalidade debates anuais ou periódicos sobre o estado dos seus municipios. Vigo non pode seguir a ser unha excepción permanente. A maior cidade de Galiza merece un espazo de rendición de contas, de contraste de propostas e de debate democrático á altura da súa importancia. Resulta difícil de entender que mentres noutras cidades os alcaldes e as alcaldesas de diferente signo político comparecen para debater coa oposición sobre a situación dos seus concellos, en Vigo, Abel Caballero continúa até o momento resistíndose a un exercicio elemental de transparencia democrática. Porque por riba da comodidade do goberno municipal e do seu absolutismo antidemocrático ten que estar o dereito das viguesas e dos vigueses a coñecer, a avaliar e a participar na discusión dos grandes asuntos que afectan o futuro da cidade. A cidadanía ten dereito a poder facer un balance dun mandato perdido e, sobre todo, a contrastar as propostas e alternativas, os diferentes proxectos de cidade. Non sabemos se o alcalde terá a coraxe ou a valentía para defender a súa xestión. Pero o BNG sí que temos a determinación, os argumentos e, sobre todo, as propostas para defender que hai unha alternativa en positivo para darlle á nosa cidade o impulso que necesita, sacudindo a inercia do máis do mesmo para construirmos entre todas e para todos o novo Vigo que queremos e merecemos. Noche de intervención policial en Vigo. Un hombre de 43 años fue detenido por la policía local como presunto autor de un delito contra la salud pública tras ser interceptado en travesía de Vigo. La actuación se inició después de que un ciudadano alertara al 092 de la conducción errática de un vehículo por la calle Pizarro, cuyo conductor, según la llamada, se saltaba varios semáforos en rojo. Tras localizar el turismo, los agentes observaron indicios compatibles con el consumo de sustancias y realizaron un registro del vehículo. En su interior hallaron más de 2.200 euros en efectivo, 4 teléfonos móviles, 18 cajas de medicamentos y diversas cantidades de sustancias que podrían corresponder a marihuana y cocaína. El detenido quedó a disposición judicial, mientras la investigación continúa abierta. Rueda, o presidente da Xunta, acaba de confesar que a Xunta de Galicia pagaba a Ryanair en Santiago. O que nos dende aquí lle decíamos que pagaba voos en Santiago a compañías, el decía que non e que lle demostráramos, o acaba de confesar. Porque acaba de decir, dende logo, pagarlle diñeiro a unha compañía, acabamos de ver co exemplo de Ryanair moito diñeiro dos impostos dos galegos para que de súpeto teñan un mellor postor e nos deixen tirados. Eso sirve pouco. Señor Rueda, o sea que vostede pagaba a Ryanair en Santiago. E por que pagaba en Santiago non en Vigo? Acaba de confesar en esta frase que acaba de decir onte que pagaba a Ryanair. Pero se levaban tempo negando e chegou a decir que se lle demostrábamos que a Xunta pagaba, dimitía, que lle demostráramos, aquí está. O acaba de confesar el. Acaba de decir, dende logo, pagarlle diñeiro a unha compañía, acabamos de velo co exemplo de Ryanair, non vale e nos deixan tirados e sirve de pouco. Pagaba a Xunta. En Vigo non. En Vigo non pagaba. Porque esa mesma empresa en eses voos iba a vir a Vigo. E por que marchou para Santiago en vez de quedar en Vigo? Marchou para Santiago porque a Xunta
como nos decíamos e sabíamos, e acaba de decir Rueda, lle pagaba. Era quen pagaba Ryanair. Que era aquilo de que non pagaban voos en Santiago? Pois siguen pagando voos en Santiago. A Xunta de Galicia non quere pagar voos en Vigo e sigue pagando voos en Santiago. Rueda acaba de confesar que mentía cando decía que non pagaban. O acaba de confesar él. Levado do seu entusiasmo de ir en contra de Vigo e de non querer pagar voos en Vigo, dice que non hai que pagar voos. Sí, claro que hai que pagar voos, porque a publicidade en destino non vale para nada. Decirlle a Barcelona que veñan a Vigo, se non hai suficientes avións non van a vir. E en este momento hai sobredemanda de Barcelona-Vigo, de Vigo-Barcelona, e as compañías non os poñen. Pero en este momento hai demanda de Vigo-Londres, e as compañías non os poñen. Pero en este momento hai demanda de Vigo con París, e as compañías non os poñen. E demanda de Vigo con Valencia, e de Vigo con Bilbao, e de Vigo con Sevilla. Hai que apoiar os voos. Claro que despois se teñen que consolidar. E despois dun tempo se teñen que consolidar, pero hai que apoiar. Que sucede? Que non queren que Vigo teña voos. Estes farsantes da Xunta o que pretenden é que o aeroporto de Vigo non teña voos. Pois non vai a funcionar o que están dicindo, porque llevamos a seguir dicindo que nos deben todos os cartos que pagaron en Santiago a compañías e que non pagaron en Vigo. Porque se pagou tamén con impostos de Vigo. E pagaban en Santiago e en Vigo non. E siguen pagando en Santiago e en Vigo non. Que broma é esta de intentar que non haya voos no aeroporto de Vigo? Isto é Rueda, o antiviguismo total de Rueda e da Xunta. O Grupo Municipal do BNG acabamos de rexistrar un recurso de reposición contra o decreto de convocatoria do Pleno Extraordinario sobre o accidente dos Altamontes que foi solicitado pola oposición, no que o alcalde, de maneira abertamente ilegal, suprimiu a súa comparecencia da orde do día, vulnerando de maneira grave os dereitos fundamentais dos concelleiros e concelleiras da oposición para impedir que o Pleno, como máximo órgano de representación democrática da nosa cidade, poida exercer a súa función de control e de fiscalización da acción de goberno. Este recurso é a derradeira oportunidade que lle damos a Abel Caballero para que rectifique unha decisión arbitraria e contraria a dereito que se basea na idea desquiciada de que é o grupo de goberno, coa súa maioría, quen decide se o goberno debe comparecer ou non diante do Pleno. O recurso inclúe unha amplísima fundamentación normativa e xurídica que demostra como a exclusión do punto de orde do día da comparecencia do alcalde é contraria a dereito e supón unha decisión inxusta, aberrante e profundamente antidemocrática que do punto de vista legal constitúe un flagrante desvío de poder e unha clara fraude de lei. Pretender limitar ilegalmente o exercicio dun mecanismo de garantía institucional como é a convocatoria dun pleno extraordinario por unha cuarta parte da corporación, isto é, por unha parte minoritaria, é un exercicio de pura e dura autocracia. Tentar xustificalo invocando artigos do regulamento do Pleno que son só de aplicación para os plenos ordinarios ou mesmo aludir de maneira delirante ao regulamento do Parlamento de Galiza como fixo en datas recentes o portavoz do Grupo Socialista demostra o nivel de desesperación do goberno municipal para evitar que Abel Caballero poida dar a cara dunha vez por todas e ofrecer explicacións sobre a xestión dun accidente mortal e da situación insostível que supón a súa decisión de manter no seu posto a concelleira de Seguridade tras a súa imputación xudicial por un delito de homicidio imprudente. Desde o BNG actuamos con absoluta claridade desde o inicio, defendendo que as viguesas e os vigueses merecen explicacións e respostas diante dun feito tan grave como é que un veciño perdese a vida nun accidente, nunha atracción de feira que estaba en funcionamento malia non ter autorización municipal. Forzar esas explicacións e garantir que o Pleno poida interpelar o Goberno para aclarar a súa xestión, unha xestión que, segundo o auto xudicial de procesamento polo que está imputada a señora Rodríguez Calviño, non exerceu debidamente as súas competencias en materia de seguridade, foron e son a principal motivación de que o BNG, xunto ao resto da oposición, promovésemos a convocatoria do Pleno Extraordinario. Mutilar esa sesión eliminando da orde do día a comparecencia de Caballero é unha inaceptável tomadura de pelo ás viguesas e os vigueses. A responsabilidade política non pode ser un enunciado baleiro e ningunha maioría, por absoluta que sexa, se pode traducir en impunidade.
Ten que exercerse con feitos. Por iso dicimos con rotundidade que un alcalde que se nega a comparecer non é digno de ser alcalde. Este recurso tivo que ser formulado en solitario polo Grupo Municipal do BNG ante a incomprensível negativa do Partido Popular a facelo conxuntamente. Non coñecemos os motivos nin comprendemos a que se debe esa decisión, pero o BNG sí vamos a dar a batalla ata o final para que o pleno convocado pro vindeiro 19 de xuño non sexa unha pantomima, para que non sexa unha nova sesión inútil onde todo quede sepultado polo rodete absolutista de Caballero sen dar a cara, sen dar explicacións e sen se someter ás preguntas da oposición. Nese sentido, tal e como se recolle no propio recurso, advertimos de maneira clara e directa a Abel Caballero de que se non rectifica, reservámonos exercer todas as accións a nivel xurídico ou de amparo que procedan para evitar este novo atropelo á democracia por parte dun alcalde erixido en emperador. E mesmo para exixir as responsabilidades que deste acto ilegal se deriven. Porque en democracia non todo vale e prevaricar para vulnerar dereitos fundamentais non pode saír gratis. 2 personas tuvieron que ser trasladadas al Hospital Álvaro Cunqueiro tras un incidente registrado este martes en la playa de Samil. Los hechos ocurrieron alrededor de las 7:30 de la tarde, cuando varios bañistas alertaron al 112 Galicia de que una persona se encontraba con dificultades para salir del agua a una considerable distancia de la orilla. Otras 2 personas entraron en el mar para intentar ayudarla. La situación movilizó a efectivos sanitarios, Salvamento Marítimo, Guardacostas de Galicia, bomberos de Vigo y agentes de la Policía Nacional y local. Incluso fue activado el helicóptero de rescate Pescai. Finalmente los afectados lograron salir del agua por sus propios medios, aunque 2 de ellos necesitaron asistencia médica y fueron evacuados al Hospital Álvaro Cunqueiro. Las causas del incidente no han sido detalladas por el momento. Bueno, parece que la Xunta intenta borrar lo que dice Rueda. Parece que los cargos de la Xunta quieren borrar, pasar goma y que no dijo lo que dijo. Rueda dijo que pagaron a Ryanair en Santiago. Literalmente, literalmente. Desde luego, pagarle dinero a una compañía, acabamos de ver el ejemplo de Ryanair, mucho dinero de los impuestos de los gallegos para que luego tengan un mejor postor y nos dejen tirados, eso sirve de poco. Está diciendo que le pagó a Ryanair y que Ryanair se fue cuando le dejaron de pagar. Por tanto, cuando le decíamos desde aquí que pagaba a Ryanair y que tenía que asumir sus responsabilidades, dijo específicamente que dejaría el cargo si se demostraba. Lo acaba de decir. Acaba de decir Rueda que le pagaron a Ryanair. Y si no, lo vuelvo a repetir. Desde luego, pagarle dinero a una compañía, acabamos de ver el ejemplo de Ryanair, mucho dinero de los impuestos de los gallegos. Le pagaron a Ryanair. Pero él decía, ya dije que dejo el cargo si se demuestra que subvencionamos vuelos a Santiago. Ya está demostrado. Va a dejar el cargo. Iba de broma, Iba de broma. Pero quiero decir más, es que ese Ryanair que se llevaron a Santiago iba a venir a Vigo. Se venía a Vigo y durante 3 años estaría volando desde Vigo. Le pagó la Xunta de Galicia y se lo llevó. Y Rueda dijo, si se demuestra que le pagamos, dimito. Lo dijo él mismo. Entonces ahora que están saliendo toda la Xunta diciendo, no dijo eso, no dijo eso. Pues sí lo dijo. Pues sí, Rueda acaba de confesar que le pagaron a Ryanair. Y el PP de Vigo tapando también a Rueda, tratando de hacer como que no dijo esto. Pues lo dijo. Y el PP de Vigo encantado de que Rueda no pague vuelos en esta ciudad. Y en este momento tienen que pagar. Si Wizz Air vuela a Londres-Vigo, Vigo-Londres, tiene que pagar la Xunta de Galicia 1/3 y la Diputación 1/3. No quieren que haya vuelos en Vigo, atacando perenne y permanentemente a esta ciudad. ¿Y quién más lo ataca? El que más, el Partido Popular de Vigo. Porque el Partido Popular de Vigo tiene la desvergüenza política de no defender nunca esta ciudad. Nunca defienden esta ciudad. Siempre están diciéndole sí buena a todo lo que dice Rueda, a todo lo que dice el presidente de la Diputación, en esa actitud servil, atacando a Vigo para conservar su puesto político. Atacando a Vigo el Partido Popular de Vigo para conservar su puesto político. Porque como son políticamente irrelevantes, los pueden cambiar mañana a todos. Y por tanto no se atreven a decir nada, están calladitos. En todo aquello que tienen que decir,
de la Xunta de Galicia. Es la política que contesta a ciudad. Y Rueda se encarga siempre de que toda la gente que tenga en Vigo su partido dependa de él. ¿Para qué? Para que nunca le puedan llevar la contraria. Porque en el Partido Popular de Vigo manda Rueda, manda la alcaldesa de Mos, manda todo el mundo menos Vigo. Hai un dato que para o Bloque Nacionalista Galego é extraordinariamente alarmante, e é que dende o ano 2019 o coste do concerto, do contrato que mantén os Sergas con Povisa se incrementou por volta dun 20%, falamos de casi 98 millóns de euros ao ano, mas neste mesmo período, dende o ano 2019, Povisa perdeu xa case o 25% da poboación que tiña escrita, pasando deses case 140.000 que chegou a ter a apenas algo máis de 100.000 persoas escritas. E, por tanto, a pregunta que formulamos dende o Bloque Nacionalista Galego e a reflexión que compartimos hoxe coa representación sindical, co comité de empresa de Povisa é como pode ser que gastando cada vez máis, transferindo cada vez máis recursos da sanidade pública a unha empresa privada, eso non se traduza ni nunha mellora da atención sanitaria, ni nun reforzamento do cadro persoal, ni na mellora dunhas condicións laborais e salariais que son absolutamente miserentas por parte do persoal que desenvolve as súas funcións na atención sanitaria pública privatizada a unha parte importante da poboación da área sanitaria de Vigo, con decenas de miles de vigueses e de vigueses adscritos a día de hoxe ainda a este centro hospitalario. Este dato, que haxa un incremento do 20% no coste e unha reducción do 25% das cartillas, creemos que é evidencia de até onde alcanza xa a precarización da atención sanitaria por parte de Povisa, porque é evidente que a atención sanitaria non abrindo un edificio, por moi reformado que este a súa fachada ou por moi vistoso que poida ser o seu novo hall. A atención sanitaria abrinda profesionais. E sin máis profesionais, sin avanzar na equiparación das ratios de persoal que hai, por exemplo, nunha rede pública, a pesar dos duros embates da política de recortes que aplica o Partido Popular, non se vai poder mellorar esa atención sanitaria. O BNG levamos moito tempo a denunciar a anomalía que significa Povisa, porque impón un réxime de dúas velocidades na atención sanitaria. E dicimos de maneira absolutamente rotunda que as viguesas e os vigueses, que o conxunto da poboación da nosa área sanitaria que está escrita a Povisa, teñen dereito a recibir cando menos a mesma atención sanitaria, nas mesmas condicións que se recibe nos centros hospitalarios públicos, tendo en conta que levamos moito tempo tamén a exixir unha rectificación completa desa política que a golpe de recortes acabou por precarizar a mesma rede pública. Como pode ser que Povisa continue cunha lista de agarda estructural moi superior á da rede pública, pero que ao tempo se lle bonifique, se lle premie para que sexa Povisa, cobrando a parte, quen axilice a lista de agarda da rede pública, e como podemos seguir asistindo a fenómenos moi preocupantes como é esa falla estructural de persoal, a rotación cada vez máis frecuente no propio persoal facultativo, que, como sinalaba a nosa portavoz de Sanidade no Parlamento Galego, Monse Prado, teñamos que asistir a feitos como que teñan que vir médicos e médicas dende Valencia para operar, ¿no?, en avión, ¿no?, para logo retornar, e como se está facendo o seguimento das necesidades asistenciais da poboación adscrita a Povisa. Dende logo, o BNG que estamos absolutamente en contra, radicalmente en contra, de seguir a subvencionar a precarización da atención sanitaria. Non se pode converter a saúde de máis de 100.000 persoas da área sanitaria de Vigo en apenas unha grande fonte de lucro, nun grande negocio, nun negocio redondo, xa non para o Grupo Rivera Salud, sino para ese Grupo Vivalto Santé de capital estranxeiro, un grupo absolutamente especulativo que está vendo como a saúde, o dereito á saúde das vigueses e dos vigueses se converte en apenas unha mercadoría, ¿no?, coa que facer negocio. O Comité de Empresa de Povisa para contrastar con eles a situación actual que se está vivindo en este centro hospitalario. Temos a máxima preocupación no BNG por cal é a situación, non? Estamos vendo como está habendo un número moi importante de persoas que están acolléndose o seu dereito a elixir centros hospitalario e, polo tanto, están solicitando o traslado para a sanidade pública, para o Cunqueiro. Vemos que o último dato de casi 8.000 persoas que se acaban de trasladar acende as alarmas, non porque a xente escolla a sanidade pública, que é o normal, non? Sino porque é un proceso que vai a máis e que nos últimos anos pois xa son máis de 30.000 persoas as que abandonaron Povisa, e isto é parello con que Povisa está recibindo cada vez máis cartos públicos do Sergas.
cartos do orzamento dos galegos e das galegas, non? E vemos que canto máis cartos públicos se destinan á sanidade privada, peor asistencia sanitaria hai nunha área sanitaria como a de Vigo, que vimos denunciando desde hai moito tempo que é un auténtico banco de probas que o Partido Popular está levando a cabo de como privatizar e deteriorar a sanidade pública para beneficiar da privada. Entonces, a nosa preocupación en este momento é por unha situación de Povisa que era visto, que vimos denunciando a precarización, o abandono de profesionais masivo, unha situación de unha asistencia sanitaria cada vez peor. Denunciamos en varias ocasións un exemplo dese deterioro que determinados profesionais que veñen desde outras partes do Estado nun avión a fin de semana para operar doentes que non coñecen e que logo marchan e que o seguimento deses doentes non o van facer os profesionais que viñeron a operar, e como máximo expoñente dese deterioro e por parte da empresa de buscar o máximo lucro, pero vimos como que en especialidades como cardioloxía hubo momentos onde casi non había especialistas e podíamos seguir con un suma e sigue, polo tanto era visto que ese deterioro asistencial se iba a traducir en que cada vez máis persoas deixaran de querer ter a prestación hospitalaria en Povisa. Entonces, en este momento encontrámonos con que hai un aumento de doentes para asistencia na rede pública e vemos que por parte do Partido Popular, presidente da Xunta, conselleiro, din que non pasa nada, que absolutamente non pasa nada, que está garantida a asistencia sanitaria. Entón, o primeiro que temos que preguntar é como está garantida a asistencia sanitaria na área sanitaria de Vigo cando ten as listas de espera máis elevadas de Galiza. Podemos falar de saúde mental, que iso xa é un auténtico drama. Hai un aumento de doentes, non se coñece que teñan pensado facer ningún tipo de reforzo de profesionais nin de recursos, e resulta que din que vai estar a atención sanitaria garantida. Nós, de logo, creemos que non é así e, polo tanto, imos presentar iniciativas no Parlamento galego no inmediato para que se presente xa un plan. Que plan ten o Sergas para garantir a asistencia sanitaria de todas as persoas que xa recibían prestación na rede pública e co aumento destas no inmediato 8.000 máis que proceden de Povisa. Bueno, precisamente esa é a razón da miña presencia aquí. Estaba a Secretaria General de Pesca do Ministerio, estaban prácticamente todos os patronos, de xeito presencial, ademais, hoxe aquí, para celebrar unha reunión do Padroado que creo que a nosa presencia hoxe aquí de todos o que quería é, pois eso, poñer de manifesto que dende hai 25 anos, dende o ano 2001, aquí en Vigo, existe un centro que a día de hoxe é unha referencia en moitas cousas que estamos falando no Padroado, en investigación mariña, en vivir do mar dun xeito sostible. Remataba a reunión do Padroado cunha exposición das cifras do que supón a economía do mar en Galicia, que a verdade que son impresionantes, tanto en capturas, en acuicultura, o mundo da conserva. Somos unha das referencias, en algúns sectores como a conserva a máxima, unha das referencias en Europa de facer as cousas ben, de vivir do mar, de que moita xente teña aí o seu medio de vida e de que se faga de xeito sostible. O CEDMAR ten moita responsabilidade, no bo sentido niso, en todos os proxectos que levou a cabo de investigación durante estes anos para a mellora da produción, limpeza dos mares, facer unha explotación dos nosos recursos de xeito sostible, unha infinidade de actividades nas que estivo, e tamén unha parte moi importante que resaltábamos no Padroado, todos os proxectos de cooperación donde o CEDMAR foi o brazo executor da Xunta de Galicia en lugares que ademais son especialmente interesantes para facer relacións comerciais. Estou falando de Cabo Verde. Eu hai anos estuve visitando precisamente un proxecto de cooperación da Xunta de Galicia que pulsou o CEDMAR en Cabo Verde. En Perú tamén, despois todo eso permitiu, o decían algúns dos membros do Padroado, poder establecer relacións de tipo comercial con eses lugares onde antes o CEDMAR fixo traballos de cooperación e transformou métodos que teñen que ver coa pesca moi artesanais e moi pouco rendibles en xeitos de actuar moito máis modernos. Bueno, digo, en definitiva, temos aquí un centro de referencia que, ademais, eu, cando vou a Bruselas, comprobo que
moi tido en conta polos responsables de pesca da Comisión, saben que existe este centro aquí, o consultan para moitas cousas e piden dictámenes, e en conxunto creo que acadou un prestixio que é bo difundir. Eu decía tamén que ainda sabemos pouco todo o que se fai aquí, que é un motivo de orgullo, e, polo tanto, vir aquí os 25 anos para poñerlo de manifesto creo que é unha boa idea. Bueno, el consejero de Sanidad, el señor Gómez Camaño, dijo que había algunas cuestiones de reformas que iban a hacer en el sistema sanitario y en Vigo, pero que los dejaba para después del verano. Porque decía y dijo, el sistema sanitario está como está. ¿Qué está diciendo el señor Gómez Camaño? ¿Que es tal catástrofe el sistema sanitario de Galicia que ni siquiera es capaz de hacer mejoras en este verano? ¿Es eso lo que está diciendo? Está reconociendo públicamente lo que todo el mundo sabe, que es una calamidad el sistema sanitario y que el Partido Popular gobierna en Galicia desde hace casi 18 años. Y no arreglaron el sistema sanitario, sino que empeoró. Tanto que el consejero de Sanidad dice, el sistema sanitario está como está. Señor consejero, ¿a qué espera usted para dimitir? ¿A qué espera el señor Rueda para asumir la responsabilidad de 18 años de gobierno y que tras eso digan que el sistema sanitario está como está? ¿No son capaces de arreglarlo? No, porque quieren potenciar la sanidad privada. No quieren potenciar la sanidad pública y hacerla para como todos queremos y de la forma que queremos. El Olimpia Valencia en Vigo está completamente saturado, como ya avancé que iba a pasar. Ya no dan citas para el mes de junio, pero al mismo tiempo el Hospital Álvaro Cunqueiro está saturado. Recién construido, es cierto que es privado y es de una multinacional, un fondo de inversión, un fondo buitre, es el dueño del Álvaro Cunqueiro, pero se quedó pequeño como le dijimos que iba a pasar. Tienen que ampliar urgencias y acaban de hacer ese hospital nuevo. El PAC de Pizarro está completamente saturado. Las consultas de pediatría se están realizando malamente. ¿A qué esperan? ¿A qué esperan para arreglar esto? ¿A qué esperan para actuar? Y si no son capaces de actuar, que dimitan. Que dimitan en algo tan importante como la salud. Pues esto es la Xunta de Galicia en Vigo. Primera cita. La corrupción actúa como un agente disolvente y profundamente nocivo para cualquier país. Segunda cita. La corrupción destruye la fe en las instituciones y más aún en la política, cuando no hay una reacción firme desde el terreno de la ejemplaridad. Tercera cita. Persiste la imagen de un presidente que opta por lo peor de las respuestas, que es atrincherarse en el cargo, aupado por el peso de una Cámara fragmentada, con grupos parlamentarios cuyos intereses son difíciles y complejos de casar. Cuarta cita. Aquí ha pasado mucho. Ha pasado tanto que su sola permanencia en el cargo debilita nuestra democracia. Quinta cita. ¿Qué más tiene que pasar? Sexta cita. ¿Se merece nuestro país estar pendiente de las sentencias que están al caer? Séptima y última cita. ¿Va a dimitir o va a continuar aferrado al cargo, debilitando la democracia y debilitando y devaluando la calidad institucional de la presidencia del gobierno? Fin de las 7 citas. Todas estas citas son de Pedro Sánchez Pérez Castejón. Conclusión. El listón lo puso él mismo y le obliga desde hace demasiado tiempo a devolver la voz a los españoles. María Bullo, portavoz de la Policía Nacional. Ten en cuenta estos consejos para evitar convertirte en víctima de este tipo de estafas. Infórmate antes de invertir si no estás familiarizado con el mundo financiero y acude a expertos, a gestorías o a profesionales acreditados. Desconfía de las inversiones captadas a través de las redes sociales, de mensajería instantánea o de vídeos de dudosa credibilidad. Desconfía también de rentabilidades altas con riesgo bajo, ya que no existen beneficios garantizados ni porcentajes fuera del mercado. Busca opiniones y antecedentes sobre la plataforma y consulta si está autorizada por la Comisión Nacional del Mercado de Valores. Si inviertes en criptomonedas, hazlo tú mismo, en plataformas fiables y siguiendo sus protocolos de seguridad.
No permitas que terceros gestionen tus inversiones, salvo que se trate de profesionales acreditados y conocidos personalmente. Además, nunca envíes fotos de tu DNI ni instales software de control remoto a petición de supuestos agentes o brokers.